A exposición recolle 510 propostas para coidar o medio ambiente feitas polo alumnado do Grau de Educación Social da Facultade de Educación e Traballo Social. A mostra foi inaugurada co gallo da celebración este luns do Día Mundial do Medio Ambiente. Esta conmemoración celebrada polas Nacións Unidas dende o 73, cumpre este ano medio século e supón na actualidade, segundo indican dende a organización, unha das plataformas mundiais con maior alcance en favor das causas ambientais, e inciden que toda acción que tome a cidadanía suma contra a contaminación. A mostra foi realizada por 51 estudiantes de segundo e terceiro curso do grau de Educación Social, concretamente no marco da materia Educación Ambiental para o Desenvolvemento Sostible. Cada estudante fixe un cartaz cun decálogo de 10 consellos para o día a día que contribúen a cuidar do medio ambiente. Cada decálogo recolle de forma sinxela e visual as súas 10 propostas coa idea de ser o máis divulgativo posible.